Bueno, Demo Editorial surdiu a finais de 2008, principios de 2009, e a idea un pouco era, en principio, a autoedición dun título, Dos Lobos de Moeche, que era unha obra da que eu mesmo son autor. Entón, pois, un pouco canso de andar por aquí de editorial en editorial, pensei neste proxecto de autoedición, e cando saliu o libro editado, houve outros autores que me coñecían, que empezaron a traer proxectos, pois, eso, coa idea de que isto iba a ser unha editorial que iba a abarcar máis. Efectivamente, un pouco de xeito natural, o que iba a ser un proxecto de autoedición convertiuse un pouco na plataforma, que agora un pouco plataforma de referencia de edición de cómic de autores galegos en lingua galega. E un pouquiño desde 2008 ata agora, pois levamos a cerca dunha veintena de títulos editados. E nos imos un pouco sobrevivindo, porque, bueno, de feito, que desde que nacimos nos, podemos decir que nos tragamos toda a crise, porque 2010, 2011 xa empezou a crise, colleunos de cheo. Entón, un pouquiño sobrevivimos un pouco por cabezonería, porque temos as ideas moi claras, e porque eu, no meu caso particular, como dono da empresa, estou disposto a sacrificar outras cousas, sacar cartos de outras cousas que fago para manter viva a editorial, porque senón, diríamos, podemos decir que é un proxecto moi, moi, moi arriscado a día de hoxe. Como proxecto empresarial, é moi difícil que se sosteña por si mesmo, agora mesmo, non? Entón, en resumo, a idea é potenciar o que temos aquí, que é moito, e sacalo para fora. Intentar facer sempre todo en lingua galega, porque sería un pouco absurdo facer o contrario, non? Moitas veces estamos vendo autores que son de primeira liña do noso panorama. Por citar algún exemplo, José Domingo, Emma Ríos, David Rubín, que publican fora, que ves a súa obra publicada, por exemplo, no caso de Emma, en Estados Unidos, antes, xa non digo que en Galicia, antes que en España. Entón, a idea que ten Demo Editorial é todo o contrario, intentar xenerar aquí e que os dereitos repercutan no noso mercado, porque senón, ao final, o que estamos facendo é darlle cartos aos americanos, darlle cartos aos franceses, e o primeiro paso para xenerar industria que nos teñamos claro que podemos facelo desde aquí, non?